Moitísimas grazas por estar neste encontro, tanto as persoas que estades de xeito presencial como as que nos siguen a través do streaming do Salón do Libro. Agora estamos aquí para presentar un proxecto, un cómic, Os berros da motocicleta, que se enmarca dentro do programa Memoria das Mulleres do Concello de Pontevedra, que dentro do 2013 intenta contar a historia da cidade de Pontevedra en feminino. Creíamos que históricamente sempre a propia historia se conta sempre desde un punto de vista dos homes e nos parece que iso significa contar a historia a medias, porque significa deixar fora a metade da poboación. Unha das teimas da Memoria das Mulleres, que ten, creo, moito que ver con este Salón de Libro deste ano, era intentar involucrar a rapazada no proxecto de rescatar a memoria histórica. Por iso intentamos buscar digamos, fórmulas que lles pudieran resultar máis atraíntes que as conferencias, que as charlas, que un pouco os formatos convencionais de transmisión da historia. E por iso decidimos falar con Kiko para que recollese a través dun cómic, con Kiko e con Pablo, a historia dunha desas mulleres cuxa biografía rescatouse en A Memoria das Mulleres, que era Josefina Ruti, que sabes que é un pouco unha das biografías icónicas do noso programa. Josefina Ruti era a muller do alcalde de Pontevedra, de Viviano Fernández Osorio Tafall. Tras o golpe de Estado quedaron separados para sempre, ele en Madrid, ela en Galiza, e nunca máis se volveron a topar. Como Josefina, non quero destripar moito a historia que logo falará Kiko, como Josefina sae adiante, era un pouco un pouco o que conta esta historia, como se rompe a súa vida, a da súa filla, dos seus fillos, con ese golpe de Estado, e como saen adiante e como se converte nunha muller solidaria, que agora ten unha rúa, ademais en Pontevedra, recoñecendo esa solidariedade no peor dos tempos. Como dicía, creemos que a Memoria das Mulleres ten moito que ver con este Salón do Libro que quere salvar o planeta a través dos libros, porque sempre defendemos e consideramos que nun día como a hoxe é máis actual que nunca, ou nun momento como a hoxe, sempre defendimos que había que facer memoria non só por xustiza coa xente que nos precedeu, non só por xustiza coa xente que foi represaliada no golpe de Estado, senón non só co pasado, senón de xustiza cara ao futuro, porque pensamos que só contando o que pasou, creemos que só contando o que significa o fascismo podemos intentar que non se volva a repetir. É unha frase moi manida, non lembrar o pasado porque non se volva a repetir, pero a min asústame como se están repetindo algunhas cousas que se daban no 36, nos que estudiamos moito esa etapa anterior ao golpe de Estado, asusta ver as coincidencias, non? E asusta ver como houve outra época que non lle fixemos caso ao fascismo, en que reducimos un pouco o seu perigo, en que non lle blanqueamos o fascismo, e sabemos o que pasou despois. Entón, para nós é moi importante transmitir á mocidade que non se pode xogar co fascismo, que as ideas fascistas non teñen cabida nunha democracia, que o democrático é facerlle cordón ao fascismo e loitar contra o fascismo. Creemos que a historia de Josefina pode axudar a facer memoria dese tempo e creemos que iniciativas, que os libros, que sempre son unha arma contra o fascismo precisamente, sempre decimos nos institutos cando facemos charlas do programa, sempre decimos que o golpe de Estado, que os franquistas, que o fascismo español tiña unha teima, como todos os fascismos, tiña unha teima moi grande contra as mestras e contra os mestres, era porque eles saben que a xente formada é moito máis fácil de manexar e, por tanto, nós temos clarísimo que a mellor arma contra o fascismo esta é un libro. Por iso agradecer a Kiko que fixera un formato que pode resultar moito máis atraínte para a rapazada que era libro de historia, e agradecer pola miña parte tamén ao Concello de Pontevedra que sempre aposte por seguir facendo memoria con esa perspectiva de xénero e tamén con esa perspectiva de país, porque o que pasou na Galiza, onde o golpe de Estado triunfa, asiña é distinto ao que pasou noutros lugares do Estado, e tamén con esa perspectiva de clase, non só mirando para as grandes pioneiras ou para as mulleres máis destacadas, sino tamén para mulleres que ata hai pouco pasaban máis desapercibidas ou eran máis descoñecidas, como era a propia Josefina, que, sin embargo, agora, é todo un referente na nosa cidade, xa digo, incluso con unha gran avenida para ela, non, de entrada á cidade. Entón, pola miña parte, nada máis, e logo, se queres, conversamos, Kiko, nada máis que, presentaros a Kiko, que sei que non ten presentación, non, o homenaxeado do Salón deste ano,
o director da única escola profesional de ilustración, non? De cómic, de banda deseñada de Galiza, o Garaxe Hermético, e nada máis, agradecerlle a él e a Pablo pois que fixeran de algo tan duro como a historia de Josefina pois un obxeto tan precioso como os berros da motocicleta. Bueno, moitas grazas, Monse. A verdade é que a casualidade fixo que puxéramos esta presentación hoxe. Creo que nin feita a propósito, non? A casualidade casual de Ayuso, foi ela quen a puxo, realmente. Bueno, pois realmente vou vos contar o xérmolo de toda esta aventura que foi facer os berros da motocicleta. Xa hai casi 4 anos, que tempo voa. Pois teño unha chamada de Luis Bará, dime que quería facer unha BD sobre unha das represaliadas das que se estaban a intentar poñer en referencia ao que acontecía ao redor da memoria na nosa cidade. Puxome en contacto con Monse, quedamos nun bar que hoxe día está pechado, e nese bar Monse contoume a min e a Pablo Prado a vida de Josefina Arruti. A verdade é que estes proxectos é necesario que cando unha persoa se ponga a traballar nelo realmente te enganchen. E Monse o contou con tanta paixón e dun xeito tan visual que eu lembro que salimos dali, Pablo máis eu, con un montón de notas. Non é algo habitual, normalmente nunha primeira reunión falas, te faz unha idea mental e despois te pos a facer ese traballo de campo. A primeira opción, o que era, en principio, a miña idea, era que Pablo se encargase de facer todo este libro. Isto era un encargo para o alumnado do Garaxe Hermético e, bueno, Pablo destacaba xa, como vimos a semana pasada, cando falaba con Miguel Anxo Prado, e o había preparado para facer este tipo de libros. Digamos que a dificultade ca que se encontrou Pablo cando empezou a traballar nesto foi que el non é de Pontevedra. Entón, isto sí que era algo que eu me din conta que lle estaba facendo un pouco unha putada, con perdón, ao rapaz, porque se non coñeces a cidade, se non coñeces o que sucedeu na cidade e non estás empapado de todo o que se viviu naquela época, pois é tremendamente complexo. Entón, Pablo, moi sincero, bravo, pediume axuda. E entón, bueno, pois, lóxicamente, como metera eu no berenxenal, dixen, eu te axudo e o sacamos adiante. Co cal se convertiu na primeira vez que colaboraba con un debuxante. Eu ata agora sempre debuxei as miñas historias e esta é a primeira vez que exerzo como guionista. Algo que foi tremendamente estimulante, diferente e que me fixo ver que realmente eu non son debuxante, eu son contador de historias. Que este é algo que unha vez cando un o descubre, cámbiache. Aí entendí moitas cousas, non? Eu vexo compañeros de profesión que teñen libretas e están debuxando sempre nas libretas. Eu non. Eu teño as libretas, que me regalan libretas chulísimas. Ainda outro día fun a un instituto aquí en Pontevedra, invitado polo salón, agasallaronme unha libreta preciosa. Pero teño un problema cas libretas. Son tan bonitas que non son capaz de debuxar nelas. Entón teño un montón de libretas que me van agasallando, pero sin usar. Co cal, agasallademe folios, por Dios, que me produce menos presión. Entón, o que aconteceu tamén foi que
empecé a plantexarme como escribir este guión a Pablo, como facer que o traballo fose máis fluido, e aí confeso que Pablo, traballar con el é unha auténtica delicia. O sea, non tuvemos unha sola discusión, ni unha, e iso é raro. Raro, porque vale que daquela, cando empezou este libro, había unha xerarquía, non? Profesor-alumno, pero xa estaba rematou ese brao cando me pediu axuda, e Pablo xa se convertiu nun colega máis de profesión. E neses 2 anos que estuvemos traballando, non tivemos ningún roce de ningún tipo. Nos comunicábamos fantásticamente ben, cousa que fala moi ben de Pablo, e cada vez que lle metía un berenjenal a Pablo, mo resolvía, pero non mellor do que fixera eu, sino sorprendentemente con máis facilidade da que eu imaginaba que iba a facer. Cosas que a min me parecían complexas, as convertía en sinxelas, non? Teño aquí imaxes, vou ir pasando, imaxes das primeiras páxinas, pois, por exemplo, esa páxina, a toda a páxina azul que vedes aí, foi un problema. Esa páxina reflexa unha parada de tren que xa non existe en Madrid, e que me costou moitísimo atopar unha imaxen para que Pablo pudera debuxala. Cando lle consigo a imaxen, dixen, madre mía, vaime matar. O sea, lle estou pedindo que debuxe isto con unha foto branco e negro, maltratada polo tempo, etcétera, etcétera. E bueno, fixenlle repetir dúas veces a locomotora, porque non era da época a que ele estaba debuxando, porque francamente na fotografía se veía fatal a locomotora, pero resolveu moi ben, non? E logo detalles que iban engadindo, non? Que non estaban no storyboard que eu lle puña, pero que de repente Pablo pois iba un poquinho máis alá e engadía detalles, pois como vedes na páxina do lado, o castañeiro, ou se buscou como eran os primeiros quioscos que estaban na Praza da Ferraría. O sea, realmente foi moi interesante traballar con el, non? Cosas que pasan desapercibidas, vale? Porque, claro, ahora está debuxado, xa está, xa o es aí, pero realmente a ferrería era como é hoxe en día, no. Que había? E cousas como eses cables de alta tensión aí metidos no medio da praza, que ahora nos chirrían, non? Como podía haber uns cables, pois sí, os había, non? Que estaban aí postos. E está sacado todo eso de información fotográfica, non? Por sorte hai un montón de pontevedreses e pontevedresas que de maneira totalmente desinteresada están subindo a rede en distintos foros fotografías antigas de Pontevedra, e esa información tamén axuda moito a que despois, cando fagamos unha BD, pois teñamos imágenes de distintos momentos históricos da nosa cidade, non? Realmente isto probablemente sexa o máis complicado, o máis complexo dunha BD. Logo hai cousas que temos que inventarnos, non? Sabemos que estuvo presa, pero non sabíamos como era o lugar onde estuvo presa, non? Aí entra, digamos, a parte ficcionada de toda a historia histórica, non? Isto a min perseguiume casi 1 ano e medio. De feito, unha das cousas que máis me custou foi intentar separarme de algo que a priori parece que é algo positivo, non? Que é que a familia está viva. Eso é moi fastidiado para un autor, porque tes unha tensión e unha presión que normalmente cando faz unha historia histórica, como pasaron moitos anos e probablemente xa non queda ninguén directo, non? Que viviu ese momento histórico, pois tes menos problemas a hora de fantasear. Pero aquí non solamente hai unha persona, é que hai 3 fillos vivos que se lembran perfectamente de todas aquelas cousas,
e que cada un tuvo as súas vivencias, non? Entón, claro, eu tiña esa presión en riba todo o rato, e o que fixen ao final foi intentar poñerme na súa pel. Cando escribía, imaginaba que cousas poderían ter vivido e que cousas serían imposibles, non? Pois, por exemplo, isto do cárcere, eles, aínda que eran moi pequeniños e iban a visitar a súa nai, non sabían como era a cela por dentro, non sabían como estaba, sabían a que altura, máis ou menos, se atopaba a fiestra por onde eles a saludaban, pero nada máis, non? Entonces, bueno, esta parte é a que ficcionei. Despois hubo unha cousa que ficcionei e que despois Monse e eu descubrimos falando con un dos seus fillos que tampouco era tanta fantasía, non? Todo isto é un libro na man, veredes que na páxinas finais hai un sobre. Isto foi unha idea que realmente, cando empecé a escribir, se me ocurriu totalmente fora da realidade, vale? Sabíamos que había unha lata onde había cartas, sabíamos que a filla de Josefina, María del Carmen, lera algunhas desas cartas e se enterara de moitas cousas da súa familia gracias a esas cartas, pero, bueno, eu empecé a fantasear a nivel narrativo que pasaría si realmente esta historia, en vez de estar contada en primeira persona por Josefina Ruti, estaba contada pola súa filla a través destas epístolas, non? A mí isto preocupábame porque, claro, estaba fantaseando, ¿no? Estaba, digamos, saltándome un pouco a realidade. Había unha parte que estaba documentada pola entrevista que lle fixo Monse a María del Carmen para o seu libro, Un cesto de mazás, pero o resto de cousas máis estaba sacando eu da chisteira, non? Cando rematamos o libro e xa estaba a piques de entrar en imprenta, fomos cada día, un día a cada un a darlle aos fillos unha copia, non? Para que lle dera unha visual e que correxiran algún erro, sobre todo pues, de datas ou de feitos que ao mellor non estaban tan ben colocados como eu cría. Houve moi poucos cambios, pero os que houve, a verdade é que eu agradezo moito porque fai que todo isto teña moitísimo máis forza e moitísimo máis sentido, non? José nos dixo que había cartas no Museo de Pontevedra, te acordas? Que foi como non pode ser, o sea, que nos estás contando de que fai que isto teña moitísimo máis sentido todavía, non? E de feito, pues, é unha das cousas pendentes que temos, non? Porque aparte foi todo isto e casi nos ven en riba a pandemia e xa non nos deu tempo, non? Pero efectivamente, o Museo de Pontevedra ten recordos persoais dos fillos. Eu xa fun a... Tú xa fiches a lisquear, a cheirar ali un pouquiño. E a verdade é que a mí me pareceu máxico, non? Porque fai que de repente vexas que a propia inventiva, a propia lóxica, que eu intentaba utilizar a lóxica, non? Que é algo que cando un fai un libro histórico o que ten que intentar é non perder o raciocinio, non? Como sería e que tipo de cousas vivirían e que maneira de enfrontarse a elo eran. Hai distintas, o libriño para min foi fundamental, o sea, o traballo que está facendo Monse a nivel xornalístico ao redor de todas as mulleres represaliadas da provincia de Pontevedra é fundamental. O sea, sin este libro non podería existir esta banda deseñada. E se existira, a mellor me levaba ao triple. Bueno, tenho que decir que ese capítulo deste libro non existiría sin a memoria das mulleres tampouco, non? Quero dicir que todo se retroalimenta. O sea, que foi o propio programa, o que recordo que Luís Bará nos inicios do programa trouxe un día trouxe as ideas de que mulleres poderíamos rescatar e había un titular de La Voz de Galicia de Malé, de Carmiña Ruti, que dicía
miña nai sufriu aquí moito máis que meu pai no exilio, non? E ese momento, ese dossier de Luis Bará con 4 mulleres, 5, 6, bueno, 4 non, sabemos que Luis Bará, 400, non? Pero tiña esa titular dun xornal e cando eu vi ese titular e se quero falar con esta muller e logo de falar con Carmiña xa, bueno, xa me... Eu sonei, sempre conto que mesmo un día soñei, non sabía como era ainda a cara de Josefina Ruti e soñei con Josefina Ruti, parecíase bastante, por certo, soñei con ela, entón, bueno, que estas cousas tamén non serían posibles, non? Porque creo que é importante tamén falar da importancia de que haxa políticas públicas de memoria, entón, este libro, xusto ese capítulo non sería tampouco posible sin o programa, entón, bueno, está ben as sinerxias, non? E sobre todo, que eu creo que tal e como se está facendo, eu nunca traballei con tanta liberdade como con este libro. Non houbo ningún tipo de imposición, de ningún tipo. E isto, porque moitas veces a xente pode pensar que detrás de libros deste tipo, máis tan concretos, non? De feitos históricos moi concretos, hai intereses políticos detrás. Realmente aquí o interese político é recuperalo e poñelo en manifesto, punto, nada máis, non? Ninguén estuvo escudriñando que contaba, que deixaba de contar, como contaba, non, houve liberdade absoluta, e isto é algo raro, vale? Eu fixen moitos libros por encargo para institucións públicas e normalmente isto non é o habitual. Vale, as institucións públicas están moi enriba, miran con lupa todo o que faz e normalmente intentan que haxa un ton pedagóxico ao redor da historia. Isto para min era importante porque non ter ese hándicap de pedagogía me permitíame facer unha historia dura, como foi. Falarlles ás persoas de ti a ti, non? E amosar feitos que realmente non se podían dulcificar de ningún xeito, non? De feito, incluso cando lle escribín a Luís e lle dixen que o quería titular Os versos da motocicleta, Luís sorprendeuse, dixo, como? Pero isto era de Josefina Ruti, dixen, sí, pero ten toda unha explicación, Luís. E efectivamente, despois, cando lle expliquei por que se iba a chamar así, dixeme adiante, non? O vexo claro e tes razón, non? Funciona. Era unha maneira tamén de chamar a atención, as historias por pequenas, por ser da nosa vila, da nosa cidade, non deixan de ser nin menos interesantes, ni menos potentes, non? E a verdade é que este libro, estou seguro de que é un libro que podería ser traducido a calquer idioma e podería ser entendido por calquer persona que non viviera en Pontevedra. Porque, de feito, foi unha das miñas teimas, que era, vas a recoñecer Pontevedra e vas a ver Pontevedra da época, pero vas a entender que isto é unha historia universal, isto é unha historia de persoas, e que, como ben decía Monse, pode volver a suceder en calquer momento. Por eso hai tantas pinceladas, por eso, aínda que é un libro curtiño, non? Estamos acostumados os do meu gremio a utilizar moitas páxinas, non? Agora que nos deixan ca novela gráfica, pois facer un libro de 48 páxinas é moi escaso, non? Pero bueno, a economía era o que nos permitía e a verdade é que para min non foi un problema. De feito, o único que me preocupaba era que a xente que non vivía en Pontevedra entendera a historia igual. Era o meu principal problema, non? Que non coñecía, non? Perdón, decías... claro, decíamos, ti entendes perfectamente, pero claro, decíamos, nos coñecemos moi ben xa a historia de Josefina, vamos a darlle a alguén, ¿no? Que non o lera, que non saiba nada de Josefina, a ver si se perde, si entende cada... Era moi importante eso, e que, bueno, que a familia estivera contenta, que foi unánime, non houbo, non?
unánime a satisfacción, pero tamén era importante, porque nos coñecíamos tan ben a historia, que decíamos, igual entendemos perfectamente o resumo, pero hai alguén que se perde, non? Sí, aparte cando estás, Monse, cando xa escribiu os seus libros, eu 2 anos e pico tamén con elo, chegou o momento en que cando nos líamos o libro, claro, nos o entendíamos, pero e os demais? Iban porque está moi fragmentada, de feito, o fixen así para darlle máis énfasis ao tema da epístola, non? Porque cando un está lendo cartas non lee toda a vida dunha persona, lee anacos. E entón tiña que haber unha certa coherencia, e está super desordenado, non? Que isto foi un dos maiores quebradores de cabeza que tiven cando escribín o guión. De feito, hubo un momento que lle dixen a Pablo, tú tranquilo, está todo en mi cabeza moi ben ordenado, aínda que penses que estoy tarao, vale? Porque vas a ver que salto de Pontevedra nunha época a Pontevedra máis adiante, de repente vamos ao fusilamento de Bóveda e despois voltamos outra vez a Madrid, o sea, tranquilo, está todo ordenado, non? Confiou moito en min, porque a verdade é que eu lle iba mandando páxina a páxina. El non leu a historia hasta que lle entreguei a última páxina de storyboard do guión. A medida de que tamén íbamos avanzando, íbamos necesitando material, vale? A documentación é fundamental, vale? Non pode haber ningunha banda deseñada histórica sin isto, non? Sin fotos, sin documentos históricos, e esta documentación ao final fixo tamén que se nos ocurrieron a idea que tiña que ver moito coa propia proposta do Concello de Pontevedra, non? Que era recuperar a memoria. Si vedes as gardas, as primeiras gardas, están prácticamente baleiras, vale? Solamente hai esta foto que é a de Cintia, que está aquí ao lado do Piñeiro, onde fusilaron o seu fillo, e o resto hai textos, pero están as fotos arrincadas, non? É un símbolo, é unha metáfora do que é a nosa historia, non? E a historia das mulleres máis todavía. E despois, cando rematas de ler todo o libro, están esas fotos recuperadas, non? Está a memoria outra vez de volta, outra vez ordenada. E isto naceu do cúmulo de documentación, íbamos conseguindo fotos que nos pasaba Monse e a familia, e íbamos atopando escenas fantásticas, non? Como a de Viviano facendo boxeo, a de Josefina cos seus 3 fillos, bueno, íbamos atopando tamén como era a vestimenta, porque, claro, cando un escribe, pode imaginar, pero cando debuxas, a imaginación é limitada, ¿no? Porque dices, bueno, sí, imagina, pero isto tense que recoñecer o momento, non? E aí é probablemente unha das cosas máis lentas de traballo de banda deseñada, non? Que é conseguir todo o material gráfico necesario para poder debuxar 1, 2, 3 páxinas concretas, non? Isto é un dos elementos fundamentais que sin un dos familiares de Josefina sería imposible, non? Aquí pois necesitábamos saber como era unha casa que hoxe en día non existe, que sabíamos onde estaba e que tanto polo textos de Monse como polo que nos contaba a familia, podíamos imaginarnos un pouquiño como era. Pero en canto empezas a traballar nas páxinas interiores, porque hai varias partes da vida de Josefina que están pechados, vale, confinados contra a súa vontade polo exército franquista, pois tiña que ser dentro da casa. E como era esa casa? Cantos pisos tiña, cara onde se vía as fiestras, por onde se entraba, como era a porta de entrada. Sabíamos que tiña a Garda Cívica dun lado e a Guardia Civil de outro, pero non sabíamos como eran as portas, non sabíamos como era a fisonomía da casa, e isto foi unha auténtica
tolemia, porque realmente sin este plano fixo Quique Gallego, e sin a paciencia de Quique, eu decía, vale, pero ahora necesito, aparte da fachada, necesito interior, porque vos vamos a mover por dentro e necesito, se había escalera, si a escalera tiña luz, si tiña fiestras, por onde se entraba despois na escaleira, todo eso o volví tolo. Porque claro, me tuvo que facer un montón de planitos, a casa aparte, a casa de Josefina era unha casa que cambiou cos anos, non? Porque hai unha parte que non contamos por espacio, non? Que aí se fixou para poder sobrevivir, pois tuvo que alugar o seu propio domicilio e facelo pensión, non? Entón, había un momento en que a casa era pensión e entonces había parte habitable e parte de pensión. E eu necesitaba saber en que momento era habitable e onde estaban os nenos e onde eran os lugares onde pasaban máis tempo, etcétera, etcétera. E a verdade é que é un detalle que si a familia de Josefina Ruti non estuvera viva, non poderíamos aportar a esta historia, non? Que realmente creo que lle dá un toque de credibilidade ao que sucede, que moi probablemente, se non lo imagináramos, Pablo e Maiseu, pois sería dunha maneira moito máis peliculera, non? Moitísimo menos realista, porque incluso temos imaxes dos mobles, imaxes de esos mobles que foron sobrevivindo e que os utilizamos para darlle moitísimo máis realismo, non, ás escenas. Incluso, eu lle decía a Pablo, no, pero mete o tapete e mete tamén esas especies de boles cerámicos que ten por aí, porque realmente era algo que lle aportaba a historia un toque de certo. Sobre todo para a familia, ¿no? Que sabía como era ese interior, porque a nós a mellor nos pos outro comedor e, claro, nos dá igual, pero que non sabíamos como era. Pero eu creo que eso fixo que fora tan especial este libro para Carmiña, porque de repente volveron a ver a súa casa da nenez, os seus obxetos, e creo que para eles foi tan emotivo este libro por iso, ¿no? Porque estaba aí a súa habitación de nena, claro. Sí, despois, pois, eso, non? Lle mandaba a Pablo fotos de a caixa de Colacao, a lata, onde estaban guardadas as cartas, que non tiñamos a lata. Pero por a idade e pola época, eu iba pescudando por internet e en museos atopaba a lata xusto da época que tiña que ser, non? E aparte, o bo que ten a rede que hoxe en día podes atopar incluso a lata que se vendía, se comercializaba en Pontevedra, ¿vale? Que isto antes era prácticamente inviable, ¿no? Pero hoxe en día, como temos acceso online a centros de museos e a xente, por sorte, colecciona cosas moi raras, pois atopei un coleccionista que me facilitou imaxes da lata que se comercializaba aquí en Galiza e foi a que colocamos, non? Logo era o deseño de personaxes tamén foi complicado porque, bueno, aí vedes incluso versións miñas, non? Pablo tiña a sorte de que o seu guionista era debuxante e entón cada vez que se bloqueaba, pois eu intentaba botarlle unha man, non? E lle decía, bueno, pero vamos a caricaturizalos, vamos a facelos máis simples, non? Visualmente, pero quero que teñan algunha serie de características, non? Curiosamente, a Pablo lle estaba costando moito Viviano. Decía, que Viviano... Normalmente é ao revés, normalmente é moito máis difícil facer unha síntesis dunha muller, non? Pero Viviano sí que é certo que é moi recoñecible. Era unha persona que tiña uns rasgos moi concretos, non? Entón, se non se parecía, daba moito cante que non era Viviano. E isto foi outra das cousas que volveu tolo a Pablo, que era a roupa. Porque, como aínda por riba, en vez de facelo en un determinado momento histórico, eu o iba bailando de época, non? Entonces, pois, tuvemos que ir buscando como iba a moda
para distintos momentos históricos para vestir as persoas que aparecían nas historias, non? Isto tamén parece unha cousa sinxela, pero é fastidiado a nivel gráfico porque normalmente temos mogollón de roupa de fronte, pero casi non hai roupa por detrás. Pero tú, cando estás facendo unha historieta, tens que mover tridimensionalmente un personaxe, non? Entón, é moi difícil pues, de ver como son as pinzas de certos pantalóns ou como era a parte de atrás dunha chaqueta. Ese tipo de detalles son moi complexos e que a xente hasta que se ten que poñer a facelo nunca pensa nelos, non? E a verdade é que foi unha das cousas que máis horas nos levou era atopar vestuarios, non? Pues, por exemplo, traxes militares, traxes da Guardia Cívica, como eran, que tipo de instrumentos tamén podían utilizar, non? Porque había un momento que hai unha escena na que están arranxando unha moto. Entonces, como eran as ferramentas cas que se arranxaban as motos naquela época, non? O sea, todos eses mini detallitos había que buscalos e tiña que pasarlos a Pablo para que pudera traballar. A verdade é que non sei se é unha ventaxa ou algo negativo, hai moitísima xente coleccionista de este tipo de información. Fotos de uniformes militares, de fotos de militares e de información daquela época hai moitísima. Incluso algúns sitios nos que é mellor entrar solamente buscando a información e non leer. Porque, vamos, era... A verdade é que atopeime algún foro que metía moitísimo medo. Será despois destos que dicen que hai que fusilar a media España. E este é un pouco o proceso. Eu normalmente, como escribo para min, non fago un guión técnico, o que fago é un guión literario e inmediatamente, un guión literario quere decir que escribo como se estivera escribindo unha novela, e despois, cando me poño xa a traballar, paxino e fago un storyboard. E con Pablo decidimos seguir o mismo método. Eu iba pasando estas páxinas, lle mandaba os diálogos a maiores para que calculara os espazos dos bocadillos e Pablo iba convertindo eso en estas maravillosas páxinas. A verdade é que é moi raro, non? Ver que unha idea que tes en story, de repente outra persona o capta, e o capta de outra maneira, non? Con outra sensibilidade diferente, aínda que a verdade é que Pablo foi bastante fiel ao que eu lle mandaba, porque eu estaba facendo unha composición de páxina xa moi determinada, pero bueno, esta, por exemplo, eu estaba en Alemania, no bosque teutónico, e lle mandei a páxina polo móvil, e eu decía, non se va a enterar de nada o que lle acabo de mandar, porque o fixen nunha tableta sin casi detalle, e lle escribía, non? Lle decía, isto é unha sombra de Carmiña na porta con luz, non? E el o interpretaba perfectamente, non? A verdade é que é casi máxico, non? Ver que pode haber ideas que eres capaz de captar simplemente con un borrancho e que outra persona a identifica e a convirte nun debuxo realista. Esta escena, por exemplo, que é unha escena que ao mellor pasou, pero non o sei, me inventei. O barbeiro, si, eso decía. Sabía que os rapaces estaban pechados canai e que non podían salir, entonces aí utilicei a lógica, dixen, bueno, pero aquí teñen que vir os mestres, mestras, a ensinarlles, e terá que vir alguén a cortarlles o pelo, non? Porque non pode ser que estes rapaces estén a monte. E entón aproveitei esas conversas con estas persoas que viñan de fora para dar datos, non? Para dar información,
e para que os rapaces tamén foran partícipes da historia da nai. É moi extraño ver que hai certas escenas que eu imaginei, despois os fillos de Josefina as identificaron como certas, non? Que isto é maravilloso da memoria tamén, como moitas veces, utilizando resquicios da memoria dos demais, eres capaz de montar un puzzle que é recoñecible para esas personas que o viviron. Eu, a verdade, que me emocionei cando José se viu identificado aquí e con ollos, con vaguas casi nos ollos, díxome que lembraba eso, ¿no? Lembraba ver pola fiestra sin poder sair, non? E que se preguntaba moitas cousas e que non entendía que fixeran mal, non? Para non poder estar na rúa. E son momentos que a verdade é que te das conta da importancia de facer este tipo de libros ben, non? E isto que o puxen ao final porque é o principio, pero realmente non existía no primeiro borrador. De feito, se viñechedes hai 3 anos, cando presentamos este proxecto, as primeiras páxinas que entregamos, estas escenas non estaban. E isto ten que ver tamén co proceso creativo, non? Cando eu empecé xa a ver que o libro iba collendo forma e xa tiñamos todo o storyboard feito, dime conta de que había unha parte que estaba mellor ao principio que ao final. Isto iba a ser o final do libro e dime conta que era mellor movelo, non? Que era cando xa Josefina é maior e lle vai deixar flores a tumba a Viviano, recén falecido, non? E aí deme conta de que era o mellor momento era poñelo para diante porque podía dar unha pista de por que se chamaba Os bordos da motocicleta e desvelalo ao final. Había 2 finais, un happy e o que quedou, que era o que creo que tiña que quedar. Con eso sí que non discutín, pero sí que falamos moito, Pablo e Maiseu, de que facer, non? E ata o último momento dubidei moitísimo. Básicamente porque a historia xa era dura per se, e non sabía se o final do libro iba a deixar un sabor de boca demasiado amargo, non? O lector. Pero realmente o que me di conta de que estas historias había que mostralas como foro, e a realidade é dura, a realidade ten os seus momentos felices, pero é difícil, non? E por eso decidín poñer o final que ten o libro, que non vos vou desvelar para que o leades. Esta escena a fixen con collage. É a única páxina que lle mandei en storyboard así, porque quería que fora así. O sea, tiña imaxes de Madrid da época, tiña imaxes de librerías de mediciña, tiña imaxes de persoas que vivían en Madrid naquela época e decidín facer un collage e decirle a Pablo, fusílame isto o mellor que poidas, tío. Canto máis detalle metas, mellor, porque esta escena é importante. De feito, hai unha escena que eliminamos, que é a última, vale? Se vedes no libro, hai unha parte que non contamos, porque me parecía que quedaba, é a páxina 30. Vedes que nesa páxina falta unha viñeta. E falta porque realmente se a puña necesitaba desenrolala máis, vale? Que a queima de libros que houve naquel momento, que fala Manolo Rivas en Os libros arden mal. Pero claro, era unha viñeta sola para contar demasiadas cousas e entón decidín eliminar esa escena e darlle un poquinho máis de conversa ao xeneral da Falanxe
e a Viviano, para que explicaran un poquinho máis o que estaba a acontecer. Logo hai un detalle, que creo que non o teño aquí, que é este, que estos son destas cousas que fai o guionista para si mesmo, e esperas que entre dentro da mirada do lector, aínda que sexa indirectamente. Hai unha cruz marcando todo o rato esta escena, e isto era porque eu quería que esta escena estuvese indirectamente a crenza católica de Josefina, que casi non a nombraba, casi non o decía, pero tiña que estar, non? Entón, foi unha cuestión de composición de páxina que lle insistí moito a Pablo que non a desfixera e que quedara clara, para que realmente houvese unha cruz. E tedes aquí tamén outra dobre páxina, que é o viaxe de Josefina e os seus fillos dende Madrid a Pontevedra, que o que fixen foi facer unha especie de viaxe poético de unha persoa que está dentro dun tren e que non se imagina que cando se baixe ese tren a súa vida e o país onde vive vai cambiar, vai mudar completamente, non? Ao principio estas imaxes iban a contar parte da historia, pero despois, cando empecé a darlle voltas como contar todo aquilo, me din conta que a historia que mellor podía contar o que estaba acontecendo era a historia de Josefina, non? Entonces me metín nos sentimentos, me metín non na historia de España, sino na historia dos que vivían naquela España. E este é o resultado final. E, bueno, aquí tedes as fotos, a primeira que lle mandei foi esta dunha postal, e despois lle mandei varias da locomotora, para que tuvera referencia. Sempre que non sei, agora sí, non estaba vendo, creo. E, bueno, isto é a creación deste libro. Realmente, eu estou moi orgulloso de Pablo, creo que é o seu primeiro libro, realmente, porque, aínda que no confinamento fixo que se nos adiantase a nivel de presentación pública, o libro que publicou con Galaxia, o derradeiro libro de Emma Olsen, que adapta a novela de Berta Dávila, realmente este foi o primeiro libro que remata a Pablo, e a min, a verdade, que me parecía un traballo sorprendente, non era dun novel. O traballo gráfico e narrativo que fixo, e no tempo no que o fixo realmente en moi poquinho tempo, é abrallante, e creo que cando leades vades a descubrir a unha persoa que tedes que poñer na vosa axenda. Seguida a Pablo, que estou seguro de que vai dar moito que falar e vai ser un dos autores que van a destacar no futuro. Xa o está destacando agora e acaba de comezar. Estou seguro de que dentro de unos anos poderes decir que vichedes como se empezou a forxar. E nada, dar as grazas ao Concello de Pontevedra, ao Salón do Libro, a Monse, por estar aquí hoxe comigo, e a familia de Josefina Ruti, por facer posible facer unha historia de banda deseñada con tanta humanidade. Eu creo que o que a xente pode descubrir ao ler Os Lords da Motocicleta é que isto non é unha cuestión de bandos, isto é unha cuestión de persoas. E creo que hoxe en día, e hoxe en concreto, é moi importante recordar iso, que ante todo somos seres humanos, e que estamos vivindo unha pandemia, e agora vía para aquí e vi esas persoas facendo cola para vacinarse e me emocionei porque me din conta de que a humanidade fomos capaces de facer colas para exterminar
nun determinado momento da historia, non? A seres como a nós, e agora estamos facendo todo o contrario, estamos nos salvando, non? Uns aos outros, e a mí parece emocionante, e temos que aprender desto, temos que intentar seguir por este camiño, non? O de axudarnos uns a outros e de salvarnos, porque ao final se trata de que somos todos fillos do mesmo barco, non? Entón, bueno, pois que nos sirva de lección tamén. Ademais, ten moito que ver a solidaridade tamén con Josefina, non? Que se descubrirá no libro, pero ela tamén no peor dos tempos houbo ser solidaria con quen máis o precisaba, non? A pesar de que ela tamén estaba sendo perseguida e de que a veces ser solidaria con outra xente que estaba represaliada significaba significarse, e eso era moi perigoso. Entón, efectivamente. Vai un rato que me está rifando porque estamos pasadísimas de tempo. Entón, casi que con esta mensaxe esperanzadora, non? Si, a menos que teña autor algo máis que engadir, casi que, ou alguén quera engadir algo así brevemente, senón casi que con esta mensaxe de humanidade e solidaridade, pois agradecer tamén pola miña parte ao Salón o convite e a vos de novo por estar aquí. Moitas grazas. Grazas.